Son Karina Parga, profesora de francés no Instituto de Burela. Nací en Francia, son filla de inmigrantes. Crieime no xardín de infancia, no colexio, no instituto, na universidade. Medrei adquirindo a identidade francesa. Eu sou Cláudia. Eu chamo-me Paula. Eu, Judith. Eu sou Diana. Por circunstâncias da vida, nossos pais vinham trabalhar aqui. Agora, estudamos no Esperdura. Nesta nova etapa, tive que adaptar. Para a experiência própria. Sei muito bem o que é a integração. Que obstáculos há que superar? E como se consegue? Eu chamo-me Aitor. Eu, Victor. Eu sou Alejandro. Eu, Mário. Também estudamos no Esperdura de Burela. Nós sempre vivemos aqui e queremos aproveitar esta oportunidade. Para dirigir-nos a toda a comunidade educativa. Às famílias. Ao professorado. E sobretudo aos rapazes que, como nós, está sempre no processo de maduración e aprendizagem. Eu, os filhos de imigrantes retornados, animo-os a que tomen consciência de que están na casa común. Que deben facer un esforzo para engadir un novo idioma ao seu repertorio persoal. Mas non é un idioma calquera. É o idioma desta terra. Eu non me esquezo de que tiven a condición de inmigrante. Entón, tamén fago unha chamada especial. Para moços e moças que veñen de outros países e outros continentes. Se esta terra vos acolle con agarimo. Entregado llevo o agarimo a esta terra. E unha boa maneira de mostrarlo é a través do idioma. A uns e aos outros, digo-vos que a integración é o feliz resultado dun dobre esforzo. Dos de aquí, para abrirnos as portas e facilitarnos a entrada. E dos de aló. Por tomar conciencia de onde estamos. Aprender galego. Querelo e usalo como sempre.